Había que cantarlle unha Netanyahu. Sí, vai co pariu. A máis que pareo. Esas partes do oriente, terras dese rei Candela, saíron 3 reyes magos seguindo van unha estrela. Chegan a casa de Herode, rei dunha grande soberbia, preguntando polo neno, rei dos ceos e da terra. Eu tamén quero adoralo e levarlle unha grandeza. Despedíronse os 3 magos de Herodes e a súa pureza. E andando pola cidade onde parara a estrela, toparon o neno Deus de brazos dunha doncela. Unos ves a Meixeiras e la Camaño. Pero que pasa algo. Non, Que vai pasar? Que vai pasar? Esta estivo ben, non? Estivo...